Sí, son fabas, o produto estrela de Lourenzae que esta fin de semana foi o absoluto protagonista na edición número 27 da exaltación deste manxar. Unha festa que superou con creces as expectativas marcadas pola organización. Este ano foi un ano pois moi concorrido, houve moitísima xente, o tempo nos acompañou tamén, e bueno, e a venda de fabas, pois a verdade é que, bueno, tal como comentaron os fabeiros, pois acadáronse boas cifras, non? Este ano con novidades. E temos máis actividades, tivemos antes á noite un concerto de treixadura aquí no campo dos bolos e a verdade pois é que estivo a tope de xente, foi un, bueno, un cheo impresionante e temos tamén como novidade este ano un tren turístico que, bueno, estivo ao longo de todo o día de ontes e máis da xornada de hoxe e, bueno, permite a todos os visitantes pois acercarse á zona polo Val de Lourenzá, a zona produtora onde realmente se cultiva a faba. Hoxe ao longo da tarde de hoxe haberá máis actuacións. En total venderonse case 9.000 kilos de faba entre as casetas dos fabeiros e o mercado por maior. Verdinas, faba seca e faba fresca. Ay, la reina es la faba galaica. Después tenemos la verdina también, pero que va con pescados y mariscos también está muy rica, pero la reina es la faba de Lourenzá, por supuesto. O certo é que algo ten esta zona para producir un producto caracterizado pola finura, la pel fina e un sabor excepcional. Dedicación, amor, mucho trabajo, mucho sudor y bueno, sobre todo eso, amor, tener amor por producto, que te guste y te guste la tierra, que te guste el campo, el aire libre y que te guste lo que haces realmente, no tiene más ciencia. Y también hubo tiempo para degustarlas de varias formas diferentes. En empanada o con pasta fueron algunas las preparaciones que pudieron probar los asistentes a festa. Están muy buenas, muy buenas. Levan gamba e levan pasta tamén. Están moi boas. Están moi boas, buenísimas. As fabas de Lourenzá non se comparan con nada, son buenísimas. Pois debe ser a terra, eu penso que é a terra. A terra que é buenísima para esta faba. Esto está riquísimo, me parecen excelentes. No probé otras, pero me parecen muy buenas. ¿Eh? Nos vamos a llevar todas las que podamos, tantas como nos podamos meter en la valija, en la maleta, como dicen ustedes. A faba admite calquera preparación. O restaurante España de Lugo presentou algunhas propostas como a ensalada de faba con atún mariñao e salsa de mango. A faba de Lourenzá creo que é un producto magnífico, non? Podense facer cantidad de platos fríos, platos quentes, entrantes, segundos platos. Acompaña moi ben, como te dicías, con marisco, con carnes, con caza, pero bueno, pa ensaladas, pa platos fríos tamén vai de maravilla. Pero iso sí, tamén ten o seu truco a hora de cociñalas, sobre todo a fresca. O único que temos que facer é cocelo a un lume moi despaciño, para que non herva demasiado a auga e non se remexan demasiado na pota e así rompan, e ir vixiando xusto punto hasta que nos quede moi cremosinha, pero nos quede totalmente enteira a faba. Farémolo así.